Queríamos deixar de facerlle dano a terra, queríamos volver un pouco ao pasado. Creíamos que estábamos facendo un traballo coa gandeiría intensiva que non era moi acorde ao que nos pensábamos e ao que nos sentíamos. E cando o teu fillo de 4 ou 5 anos che di e nos por que non temos vacas felices, pois a veces te planteas que futuro lle estou deixando aos meus fillos, que terra lle estou deixando aos meus fillos. Eras Moniz é unha familia. Unha familia composta por dúas familias que decidiron apostar por o medio rural. Quixemos volver un pouco ao pasado facendo queixos con personalidade que crearan emoción recordando sabores da nosa nenez e da nenez, sobre todo dos nosos maiores. Ves por a mañá, miras o queixo, ves vida. Non te planteas, teño que facer pois 1000 unidades porque senón isto non funciona. Ten que ser un proxecto singular, ten que ter unha singularidade. O que tratamos é de que a vaca e o leite sexan o fiel reflexo do que hai nesta zona. O 85-90% do que producen estas vacas ten que ser forraxe autóctono de aquí. Nos estamos notando diferencias de unhas parcelas a outras parcelas. Ese sabor, esas calidades da terra, as diferentes plantas que podan ter e aromas que lle podan dar, se transforman no queixo. O que estaba claro é que se o seguíamos facendo co leite das mesmas vacas, frisonas en intensivo, estabuladas, comendo unha alimentación moi equilibrada para producir leite, non íbamos a ter uns queixos distintos. Entón, nos planteamos buscar un tipo de raza que se nos adaptará á explotación, un tipo de raza que tuverá carácter queixeiro. Bueno, a raza é a raza Jersey, originariamente son da isla de Jersey, posiblemente a que máis se diferencia da frisona, é unha raza moitísimo máis enfocada á producción de sólidos, é dicir, máis enfocada ao queixo. Deixamos de traballar en vacas en confinado, a pesar de que nestas datas estivales sí que hai que confinalas porque non hai pasto, pero sí que prácticamente o 70% do ano están pastando. Foi complicado no caso de Ricardo romper con unha explotación que foi pioneira en Galicia, con un montón de premios e con unhos logros importantes, plantearse volver ao pasado, ao pastoreo, a vacas que dan moi pouco leite. É difícil, foron noites sin dormir, pensar, vamos a poder vivir de isto. E despois a forma de elaborálo, facémolo dunha forma moi manual, moi pouco mecanizada. E despois lle deixamos medrar mofos. Os mofos no ambiente hai un montón de mofos, de levaduras, que lle confiren un carácter ao queixo. O feito de ver un produto finalizado, saber que ti estás participando nel, porque cando lle vendes á industria, digamos que todo parece todo moitísimo máis artificial, non? O leite vais nun camión, tú non volves a ver del e cobras uns euros por el, pero agora, a parte dos euros que podas cobrar, hai o componente pasional e de que tú te involucres directa e indirectamente a nivel pasional en facer un leite de suma calidad para facer un produto de calidad. Tamén está o que se transmita ao consumidor final, que sinte cando proba os teus queixos ou despois de probalos que queren visitarnos, que queren ver como facemos, que queren ver os animais, que queren ver como os ordeñamos, queren ver como os alimentamos. Iso dá un montón de satisfacción. Eu creo que todos somos un pouco artistas e creadores, e nos neste sentido facemos queixo e cada queixo é distinto, a cada queixo tens que tratalo distinto. Entón, no fondo, é volver a quizás a ser nenos e a crear. Nos estamos querendo unha terra na que vivimos, non nos queremos ir de aquí, estamos vendo que todo o mundo está vendo un éxodo ás cidades, e sobre todo estranxeiro, e nos negábamos a facer iso. Entón, nos o que pretendíamos
E o que pretendemos é vivir da nosa terra e vivir do noso. E creo que estamos conseguindo e que estamos demostrando que é posible. A Ribeira Sacra é un cruce de camiños donde nos deberíamos atopar un montón de proxectos. Un potenciador que nos sitúa todos, de alguma maneira, xeográficamente. Intentar aproveitar o que nos dá o entorno e poñelo en valor. O viño, as cereixas, o patrimonio, o leite, no noso caso. Creo que proxectos como este, pero relacionados con todo o que poda haber no noso entorno, farían que tuvésemos un rural moitísimo máis activo e moito máis cheo de vida.